Partindo sempre do análisis de AENA, dos casos de negocio de novas rutas, de novos destinos, a Xunta de Galicia vense de comprometer no día de hoxe a colaborar con todas as institucións, co resto de institucións e, sobre todo, tamén con AENA, para conquerir novos destinos nos 3 aeroportos de Galicia. Estábamos facendo dende fai anos unha labor intensa de promoción turística en destino, a promoción turística a que adicábamos aproximadamente 13 millóns de euros para promocionar Galicia nos distintos lugares do mundo e facer máis atractivo o noso territorio e, dende logo, incentivar que nos visitara máis xente. Pois ben, dese importante esforzo que facía Turismo de Galicia, o que estamos dispostos é a ter un fondo, unha bolsa, que irá destinada á captación de novos voos ou de novos destinos nos 3 aeroportos de Galicia, a mesma cantidade para cada aeroporto, a mesma cantidade para cada novo destino, que sumado ás aportacións que realizan e, sobre todo, a colaboración que podan ter os distintos concellos e tamén hoxe estaban invitadas as diputacións e van a estudiar a posibilidade de establecer incentivos neste sentido e ao caso de negocio que fai AENA, tentaremos captar novos destinos. Iso sí, nos vamos a seguir coa nosa premisa, que xa foi dende fai moitos anos, de facer esa promoción, pero facer unha promoción turística en destino. Non se trata de pagarlle unha aerolínea, sino que promocionar Galicia, promocionar o destino, promocionar o entorno das cidades nos distintos destinos nos que estemos a falar.